Noite de San Xoán, unha festividade que desta volta foi atípica nas prazas de abastos só cadrar en luns. Os mercados só recibiron hoxe unha pequena cantidade de sardiñas do xeito. A maioría da xente optou por mercar o sábado e conxelar. Que tal, saudos? Dentro duns minutos vemos como está o ambiente nunha desas prazas de abastos. Agora, titulares. Preocupación en Ribeira ante un novo episodio violento en pleno centro da cidade. Un home armado cun fouciño agrediu a un grupo de persoas que se atopaba na praza do Concello, chegando a ferir a un deles. Todo apunta a que se trata dunha liorta relacionada cun asunto de drogas. Tenso debate sobre a seguridade cidadá en Pontevedra. A cuestión centrou o pleno extraordinario celebrado esta mañá que se convocou a petición do PP a raíz da pelexa rexistrada na praza de Barcelos a principios de mes. Finalmente, a formación quedou soa coas súas propostas, como a creación dunha comisión de seguridade con representación das tres forzas políticas. O Concello de Boiro iniciou o reparto dunhas caixas de agasallo para aquelas familias con bebés nados ao longo deste ano 2025. Esta acción é unha máis das iniciativas impulsadas dende o goberno local de cara á dinamización demográfica do municipio. Fin de semana orgulloso e diverso no Concello de Ribadumia. O municipio acolleu os actos principais do mes da diversidade organizado pola Asociación Gotas. O sábado celebraron a Ruada das Gotas, un evento co que reivindicaron o orgullo LGTBI que máis dende o rural nun ambiente festivo. Ademais dun xantar no que participaron as 140 persoas, pois Ribadumia pasaron tamén o sábado Catuxa Salom, Guadi Galego ou Monte da Pena, entre outros. E Pontevedra xa está mergullada no multiesport de triatlón. A cidade exerce como sede dos diferentes campeonatos do mundo que reúnen a máis de 3.500 deportistas de 44 países. Mañá martes volverá o deporte coas diferentes probas do Mundial Triatlón Cross. Noite de San Xoán, pero aquí estamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Preocupación en Ribeira ante un novo episodio violento acontecido esta fin de semana en pleno centro da cidade. Un home armado cun fouciño agrediu a un grupo de persoas que se atopaban na praza do Concello, chegando a ferir a un deles. Todo apunta a que se trata dunha liorta relacionada con temas de drogas, posto que os implicados son toxicómanos que frecuentan a zona. Este novo suceso volve poñer sobre a mesa os problemas de seguridade que levan tempo denunciando os veciños e comerciantes da vila. Ademais dos roubos cada vez máis frecuentes en establecementos comerciais, nas últimas semanas rexistráronse varias sustraccións de bolsos polo método do tirón e atracos en plena rúa. Tenso debate sobre a seguridade cidadá en Pontevedra. A cuestión centrou o pleno extraordinario celebrado esta mañá que se convocou a petición do Partido Popular a raíz da pelexa rexistrada na praza de Barcelos a principios de mes. Finalmente, a formación quedou soa coas súas propostas, como a creación dunha comisión de seguridade con representación das tres forzas políticas. As medidas non saíron adiante cos votos en contra de BNG e Partido Socialista. A tensión marcou o debate do pleno extraordinario celebrado esta mañá en Pontevedra. A sesión convocouse a petición do Partido Popular despois da pelexa rexistrada na praza de Barcelos para abordar os problemas de seguridade cidadá que aseguran se están a dar na cidade. Es que Lores debe dimitir. El alcalde estuvo 14 días callado. Yo no digo que tuviese que interrumpir sus vacaciones, Dios me libre, pero creo que todos echamos de menos unas declaraciones y ahora mismo con la tecnología por WhatsApp las puedes mandar. Culpable es Lores por su incapacidad para escuchar a la gente que venía avisando, a los vecinos, a los hosteleros. Todos nos decían que se estaba generando un problema que hubiera más y usted, señor Lores, lo negó porque no lo quiere ver. Pro Partido Socialista que o PP fale de que Pontevedra é unha cidade insegura e unha irresponsabilidade e acusaron os populares de sinalar as persoas en recursos como orixe dos problemas de convivencia que recoñecen se están a dar. Entregado a unha estrategia que non é a illada de Pontevedra. De Trump a Santiago Abascal pasando por Rafa Domínguez, hoxe xógase coa seguridade cidadá a cambio de votos. Ao goberno municipal do BNG e remato xa. Non gañamos nada mirando para outro lado,
sentémonos e falemos de verdade, porque ignorando o problema non desaparece e o único que lle estamos facendo é dándolle alas ao discurso ultradereitista e ao discurso desta xente do Partido Popular que pretende convertir esta cidade nunha cidade insegura. O BNG, pola súa banda, defendeu o traballo da Policía Local á hora de localizar e controlar as zonas consideradas conflitivas. Insistiron tamén en que Pontevedra é unha cidade segura e acusaron os populares de facer campaña coa seguridade cidadá no marco dunha estrategia que están a seguir noutros concellos galegos nos que non gobernan, como Santiago ou Lugo. Que xa ven Rafa Domínguez e Pepa Pardo a explicarlle á policía o que teñen que facer, como teñen que facelo e cando deben facelo. Iso é o que quere facer o Partido Popular. Xa está ben de tanta arrogancia. Porque iso non só é arrogancia, señor Domínguez, iso é falta de respeto polo traballo da Policía Local. A seña de identidade de Pontevedra non é a inseguridade cidadá, non é a peligrosidade das súas rúas. Pontevedra é coñecida internacionalmente pola súa calidade de vida. Finalmente, o Partido Popular quedou só coas súas propostas. Así, BNG e PSOE votaron en contra da moción que contiña, entre outras cuestións, a creación dunha comisión de seguridade. Pois tras ese pleno extraordinario dedicado á seguridade cidadá, a Corporación Pontevedresa celebrou a sesión ordinaria do mes de xuño, unha cita cun punto principal, a aprobación inicial da modificación de crédito que permite sumar máis de 28 millóns de euros ao orzamento municipal para este ano. Así, as contas acadarán en total os 127 millóns. Foi aprobada cos votos a favor de BNG e PSOE que traballaran nela de xeito conxunto antes de levala a pleno. De feito, os socialistas propuxeron unha de actuacións que foron incorporadas por valor de 5 millóns de euros. Pola súa banda, o Partido Popular optou por votar en contra. Rafa Domínguez criticou a política económica do goberno local. Podrían ser un pouquiño máis consecuentes, máis coherentes e curar que estamos na noite vai ser a noite de San Xoán, curar ese meigallo anti-Pontevedra recollendo cando se mete o sol as famosas 7 ervas. Se non as ten, eu teñoas na casa e as podo regalar. Pero aquí se pide crédito para amortizarlos. Y de todas esas cosas que usted dice, no se va a hacer ni la cuarta parte. Entonces, el funcionamiento económico de este concello es irregular. Yo entiendo que ustedes hagan lo que están haciendo, pero no me pidan que sea partícipe con mi voto favorable. Dígame, señor Domínguez, a marxe da súa estrategia política que lle leva a votar que non a todo, en contra de que medidas das incluídas nesta modificación de crédito está vostede? Cando o goberno municipal ten vontade de diálogo e ten vontade de sentarse e de chegar a puntos de entendemento, nos transformamos votos e concelleiros en feitos e en realidades e en cubrir necesidades dos veciños e veciñas. Vostedes en embarrar e en embarrullar. E a Corporación Municipal de Lousame aprobou os orzamentos para este 2025 que ascenden a 4 millóns de euros, un 7% máis que no anterior exercicio. O Partido Popular sacou adiante a súa proposta que non contou co apoio da oposición, posto que tanto PSOE como BNG votaron en contra por considerar que se trata dun orzamento continuista. Pola contra, a alcaldesa defendeu que as contas atenden ás necesidades reais dos veciños, destinando máis do 29% a gasto social para o mantemento de servizos como o centro de día, o punto de atención á infancia ou o servizo de axuda no fogar. No apartado de investimentos destacou as partidas para a pavimentación e a accesibilidade, así como o esforzo inversor en materia cultural e deportiva. Noite de San Xoán, unha festividade que desta volta foi atípica nas prazas de abastos o cadrar en luns. Os mercados só recibiron hoxe unha pequena cantidade de sardiñas do xeito. A maioría da xente optou por mercalo sábado e conxelar. Con todo, hoxe eran moitos os que se achegaban ata as prazas na procura de sardiñas. Só os máis madrugadores foron quen de conseguilas.
Imaxes como esta estánse a repetir desta hora en prácticamente todos os recunchos da nosa contorna. A noite de San Xoán é unha das máis máxicas do ano e, como por arte de maxia, desaparecían esta mañá as poucas sardiñas que chegaron a terra. Así estaba a media mañá a Praza de Abastos de Cambados, en apenas actividade. O cadrar esta noite do San Xoán en Luns houbo sardiña fresca dos barcos que andan ao xeito. Os do cerco decidiron non saír, malia que contaban con autorización de mar. Claro, nada máis que foron os xeiteiros, e os xeiteiros encareceu un pouquiño máis, e ao ver norte, pois ainda claro un pouquiño máis. Aquí hoxe neste posto venderonse a 15 euros o kilo e como moito unha dúcia de caixas, unha cantidade moitísimo menor do habitual nunha xornada como esta. Ben pouca porque pescaron pouca tamén, e o habitual pois serían o mellor 400 kilos e pescaron 150 kilos. E para repartir para todos como que non chegou a nada. Estas eran as únicas sardiñas que lle quedaban a Eva pouco antes das 12 da mañá e xa as tiña reservadas. Os clientes que desas horas aínda se chegaban á praza e aselles a vista a estes exemplares. Non contaban con non chegar a tempo. Viña a buscar sardiñas, pero sabes que non hai ninguna. Bueno, hai ali 4, pero estarán reservadas. Bueno, a verdad que creen que iba, como dixeron que iban a salir o domingo a pescar, pensei que dice, bueno, habrá para dar e tomar, non? Pero non foi así. E agora? Pois agora irei a mellor ao supermercado a ver se hai algunha. No, pero bueno, para hoxe aquí había algunha, algúns barcos foron a mar de noite. Entonces, bueno, está ben. Viña a buscar sardiña, pero xa non queda. Xa non queda. Cheguei un pouco tarde. Pero bueno, eu viña de buscalas ahora mismo de Rianxo. Agora mesmo teño no coche, agora viña aquí a buscar pan de millo. Que o pan de millo de aquí é moi bo. Que sardiñas ten? Si, teño sardiñas, teño. Viña por máis por unha encarga, si. Pero bueno, xa teño. Porque só os clientes máis madrugadores foron os que conseguiron levar o prezado botín para a casa. Claro que a xente ao cuadrar o día que pois a xente acercouse máis ao mercado un poquinho cedo porque sabían que non había da outra sardiña e por eso ven máis cedo. A escasa actividade de hoxe contrasta co fervedoiro do pasado sábado nesta Praza de Abastos cando a maioría da xente veu mercar as sardiñas. O sábado vendeuse, ainda que hoxe tamén se vendeu bastante ben. Pero ollo, só as do cerco se poden conxelar, as do xeito, como as que hoxe estaban á venda, recomendan consumilas en fresco para que non perdan nin calidade nin sabor. Bueno, pois coincidindo co San Xoán, dende a Xunta fan un chamamento a vivir unha noite de 10 gozando da festa, pero sendo respectuosos coa contorna. O delegado do Goberno galego en Pontevedra lembraba hoxe que se pode vivir esta noite dun xeito sostible. Agustín Reguera lembrou que a Xunta conta cun decálogo con 10 medidas. Entre elas, propoñen apostar por envases reutilizables, evitar espazos naturais protexidos, respectar a flora e a fauna ou queimar só madeira. Lembran tamén que é moi importante non tirar cabichas ao chan, especialmente se a fogueira se fai nunha zona de monte que pode derivar nun incendio. Tamén piden que, unha vez rematada a festa, que se recolla todo e que se deposite cada residuo no contedor correspondente. Unha forma, din, de vivir o San Xoán sen deixar pegada. Estas son unha serie de recomendacións que facemos desde a Xunta de Galicia para celebrar, pois xa digo, de forma sostible e de forma moi respetuosa co medio ambiente esta noite especial que en Galicia celebramos moito e polo tanto para que non haxa ningún tipo que non deixe ningunha pegada despois da celebración, pois facemos este tipo de recomendacións e este decálogo que foi elaborado pola Consellería de Medio Ambiente. E a volta da publicidade temos moitos asuntos que tratar, por exemplo, a Copa Ribadumia, a Ruada das Gotas, o regreso da Bienal a Pontevedra ou o triatlón tamén na cidade de Pontevedra. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Executivo boirense iniciou o reparto dunhas caixas de agasallo para aquelas familias con bebés nados ao longo deste ano 2025. Esta acción é unha máis das iniciativas impulsadas dentro do Concello de cara á dinamización demográfica do municipio. Segundo explicou o propio rexedor, o reparto destas caixas nas que se inclúen varias tarxetas de estimulación visual, unha bolsa de tea e outros obxetos e xoguetes forma parte dunha serie de axudas que buscan a dinamización demográfica do municipio.
Neste sentido, o Concello pretende sacar adiante tamén outra liña de subvencións a través da área de política social, dirixida a mellorar a conciliación familiar. Están dirixidas a familias con fillos menores de 1 ano, están dotadas dun presuposto de 3.000 euros e permitirán axudar a sufragar os gastos asociados co coidado dos nenos ata un máximo de 300 euros por familia. Estas axudas económicas, que o que a línea vai contar cun orzamento de 3.000 euros que xa están dotados nestes presupostos que están aprobados inicialmente, e van estar dirixidas a sufragar gastos asociados como pode ser o coidado dos recén-nacidos ata un máximo de 300 euros por familia para as compras realizadas. Aí o que van a cubrir son gastos de alimentación infantil, produtos de higiene, incluso mobiliario para os bebés, non? Bueno, con estas axudas o que estamos facendo é aumentando o catálogo de servicios en materia de benestar social, axudando as familias e fomentar o aumento da población, non? A xustificación destas axudas poderá realizarse coa presentación dos tickets de compra, dos que se sufragará preto do 40% do importe total, ata un máximo de 300 euros. As bases desta convocatoria saldrán nas vindeiras semanas. Bueno, unha vez que salan, pois as familias van a contar con 3 meses para presentar as solicitudes, e a xustificación destas axudas faránse con presentación dos tickets dos que se sufrarán alrededor dun 40% do importe total ata un máximo de 300 euros. Non? Dende o Concello destacaron a importancia desta iniciativa, coa que seguen a traballar na mellora dos servizos que redunden na calidade de vida dos seus veciños e que agardan poder darlle continuidade en anos vindeiros. Máis asuntos, Portos de Galicia inviste 265.000 euros na renovación das luminarias do Peirao de Ribeira con tecnoloxía LED de alta prestación e software de control. As obras xa en fase de execución permitirán modernizar a rede de alumeado do Porto ribeirense, supoñendo un aforro enerxético en torno ao 60%. En concreto, procederase a sustitución de case 170 luminarias e proxectores, así como a dotación de sistemas de telexestión. A actuación enmárcase nun plan autonómico para a renovación do alumeado en preto de 30 dársenas galegas, nas que Portos inviste este ano máis de 3 millóns de euros. Súmase, ademais, os traballos de pavimentación en viais portuarios de Ribeira acometidos nas últimas semanas. A Deputación da Coruña entregou a noite do venres en Padrón os premios PEL 2025. Na gala, celebrada no Campus Tecnolóxico Cortizo, foron galardoadas as empresas Clun, Natur Retreat e Somadrón Films. Tamén se entregaron accesis ás empresas Orixe Salgada, La Pradera Online e Galopín Playgrounds. O empresario pobrense Severino Escurís e a xornalista Fernanda Tabarés recibiron tamén recoñecementos especiais. O Campus Tecnolóxico Cortizo, en Padrón, acolleu a gala de entrega dos premios PEL da Deputación da Coruña. A cita, que chegou este ano á súa 7ª edición, reuniu na Vila Rosaliana unha ampla representación política, con representantes da institución provincial e da práctica totalidade de concellos da provincia, así como tamén do tecido empresarial. No transcurso da gala deuse a coñecer o nome das 3 empresas galardoadas este ano nas 3 categorías principais, nas que se bateu ademais récord de participación, con 127 candidaturas presentadas. No premio á iniciativa emprendedora, a firma gañadora foi Espazo Natura Retreat. En canto ao premio á traxectoria empresarial, a empresa galardoada foi Somadrome Films. O terceiro dos galardóns, o premio á proxección e innovación sostible, foi a parar a empresa Clun, Cooperativas Lácteas Unidas, unha cooperativa de referencia no sector lácteo galego, resultado da fusión de Feiraco. Na súa intervención, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, felicitou as empresas premiadas, destacando a importancia dos premios PEL, que, segundo el, cada ano veñen a recoñecer as mellores iniciativas empresariais da provincia. Permiten ser un escaparate de moitas empresas de sectores ben descoñecidos nunha provincia que é o motor económico de Galicia. Temos a gran responsabilidade de ser o motor que move económicamente este país que se chama Galicia. Prácticamente o 50% do Produto Interior Bruto que se xenera neste país o xera a provincia da Coruña. Na gala tamén se entregaron accesis a varias empresas que considerou o xurado. Foi o caso de Orixe Salgada, que recibiu accesit á iniciativa emprendedora. La Pradera Online, accesit á traxectoria empresarial, e Galopín Playgrounds, accesit á proxección e innovación sostible.
No transcurso da gala tamén se fixeron 2 recoñecementos especiais á xornalista Fernanda Tabarés e o veterano empresario pobrense Severino Escurís Batalla, a piques de cumprir os 100 anos. A foto final de todos os premiados en riba do escenario puxo fin a esta edición dos Premios PEL 2025, que ano tras ano se consolida como un dos recoñecementos máis relevantes do emprendemento a nivel galego e estatal. Este verán a cultura ten unha cita en Pontevedra. A cidade xa exerce como sede da súa Bienal Internacional de Arte, que regresa despois de 15 anos dende a súa última edición. A inauguración oficial foi o sábado, reunindo a numerosas autoridades e persoeiros do mundo da arte cunha idea en común. A Bienal volveu para quedar. Pero nós pensamos que a preocupación número 1 do mundo actual é a guerra, as guerras. E decidimos contar un relato a partir da guerra e das guerras. A arte non dá respostas, sempre fai preguntas. Pero hace 15 años fue un fracaso colectivo la pérdida de esta Bienal. Ahora tengo aquí a responsables políticos de los 3 partidos políticos y de las 3 administraciones más importantes, y quiero arrancarles el compromiso de que esta Bienal tiene y viene con vocación de permanencia, porque ya estamos trabajando en la del 27. É un orgullo para todos que cando digamos por aí adiante que somos de Galicia, a xente diga Galicia calidade, e cando digamos que somos de Pontevedra, entre outras moitas cousas que maravillan e que nos fan sentir orgullosos, digan que aí recuperouse unha Bienal que probablemente nunca debeu perderse e que volveu con todo esplendor. Por lo tanto, imos disfrutala. Recuperar o latexo da Bienal de Arte de Pontevedra é unha maneira de aproximarse á realidade dende a ollada de artistas chegados de todo o mundo que converten a Boavila nunha proxección das súas ideas e a súa materialización plástica. Parabéns porque Pontevedra recupera o seu lugar na vanguarda da creación artística contemporánea, e de parabéns porque durante o verán que a Bienal pois vai a facer que esta cidade sexa o mellor museo do mundo de arte contemporánea tanto en interior como no exterior. Así, dende agora e ata o vindeiro 30 de setembro, a cidade acollerá en diferentes escenarios 400 obras de 60 artistas de 28 nacionalidades diferentes. A temática de todas as creacións é unha reflexión sobre a guerra e os conflitos bélicos baixo o lema da cita: volver ser humanos ante a dor dos demais. O público poderá acceder a todas elas de xeito totalmente gratuito. Xa antes da inauguración oficial, a Bienal estreouse por todo o alto no centro de Pontevedra. Fixo co espectáculo Peregrina Color do artista francés Patrice Warrener. Escolleu a Igrexa da Peregrina para modificar a súa coñecida fachada con luces de cores. A obra encheu de persoas a céntrica praza na medianoite do venres ao sábado. O Concello de Ribeira vai conmemorar o Día do Orgullo LGTBIQ+, con varios actos ao longo desta semana. O primeiro será unha charla a cargo do activista cubano Joelquis Torres, organizada por Amnistía Internacional en colaboración con Mulleres en Acción e a Asociación Malas Herbas. A Praza da Porta do Sol será escenario mañá do primeiro dos actos que acollerá o Concello de Ribeira para conmemorar o Día do Orgullo LGTBI. Consistirá nunha charla a cargo do activista cubano Joelquis Torres, defensor dos dereitos humanos, organizada por Amnistía Internacional en colaboración con Mulleres en Acción e a Asociación Malas Herbas. Ribeira vai a ter unha serie de actividades para conmemorar este día e, sobre todo, máis que conmemorar, para reivindicar os dereitos deste colectivo. Entre estas actividades que se van a facer está a que vamos a presentar hoxe, que está convocada por 3 asociaciones que son Amnistía Internacional, Mulleres en Acción e Malas Herbas. Vai a visitarnos o activista cubano Joelquis Torres. Joelquis Torres é un defensor dos dereitos humanos en Cuba, da diversidade sexual e tamén da identidade afrocubana. Está acollido en España por un programa especial de Amnistía Internacional España para protexelo das represións que sufría en Cuba. O acto
celebrarase na Praza do Sol de Ribeira. No caso de chuvia, desplazarase ao Centro Cultural Lustres Rivas. O formato da charla será en modo entrevista, conducido pola comunicadora Laura Ríos do colectivo Malas Herbas. E o que imos facer vai ser dirixir o acto e configurar algo así como unha especie de entrevista pública con Joelquis, non só facendo as preguntas que como asociacións queremos plantexarlle, senón tamén convidando a veciñanza a participar, a esclarecer todo aquilo que queira esclarecer e, sobre todo, a coñecer a realidade do colectivo LGBT nun país que a veces está tan lonxe e tan preto de Galicia como é Cuba, do que moitas veces descoñecemos os avances sociais e tamén as dificultades, pois como falábamos dun colectivo que sufre dunha grandísima discriminación social, tanto a nivel mundial como en España e mesmo en Galicia. A xornada constará tamén de outras actividades lúdicas, como o recital poético a cargo de Marta Ojea. Fin de semana orgulloso e diverso no concello de Ribadumia. O municipio acolleu os actos principais do mes da diversidade organizado pola Asociación Gotas. O sábado celebraron a Ruada das Gotas, un evento co que reivindicaron o orgullo LGTBI+ dende o rural nun ambiente festivo. Un día, apuntan dende a organización, cheo de emoción e diversidade. Primeiro co xantar, no que reuniron unhas 140 persoas e despois coas distintas propostas de lecer e musicais. Por Ribadumia pasaron o sábado Catuxa Salom, Guadi Galego, Monte da Pena e La Yaya DJ. O cartel completouse co Mamarra Show da man de Ketipín e animación infantil coas titiriteiras. O domingo, máis música no reenganche das Gotas, que rematou co gran concurso de tortillas. O mes da diversidade continúa en Ribadumia este mércores nos Muiños do Batán cun recital de poesía da man de Lucía Aldao. Como todos os anos, a Asociación Cultural Peñas Boiro será encargada de organizar dúas das citas máis multitudinarias das festas do verán. O Remember Fest vai inaugurar as celebracións con música, mentres que o luns as peñas tomarán o Parque da Cachada. Os responsables da Asociación Cultural Peñas Boiro presentaron esta mañá o cartel do Remember Fest, que xunto co pregón será o protagonista da primeira xornada das festas de verán. Correrá a cargo de Euforia Disco Show con Paco Vulcano, Xacobo DJ e o dúo Sónico DB. Remember Fest terá lugar o primeiro día das festas de Boiro, o venres 4 de xullo, e comezará ás 8:30 da tarde cun pasacalles Cacharanga Bebe Mais, para acabar na Fonte da Ancla. E despois, a partir das 11 da noite, teremos a festa na Cachada, que vai estar protagonizada este ano pola macrodiscoteca móvil Euforia Disco Show, e teremos as actuacións de Xacobo Mínimo, como sempre, como todos os anos, Paco Vulcano, e como o atractivo especial do cartel, e o cabeza de cartel deste ano, ven sendo Sónico DB, que é un dúo de DJs galegos, que comezaron neste mundo fai 25 anos como dúo, e de feito comezan a xira especial dos 25 aniversario na nosa festa, na Remember Fest. O dúo está protagonizado por DJ Goro e Cristian Sónico, e fusionan tanto música tradicional galega como electrónica. Tras este aperitivo, as peñas volverán protagonizar a xornada do luns coa xuntanza que terá lugar a partir das 11:30 da mañá no Parque da Cachada. Ademais dos tradicionais xogos, haberá animación musical e a Festa da Auga, con mangueirazo este ano a cargo dos autores dun innovador estudo sobre eficiencia enerxética. O mangueirazo de agua vai ser protagonizado por os irmáns Marcos e Anxo Nieto e por Miriam Vilarnovo, tres xóvenes de Boiro que fixeron un proxecto de aforro enerxético no sector da conserva, un sector tan importante como é o sector conserveiro na nosa comarca e tamén aquí na localidade de Boiro. A xornada continuará cun xantar peñeiro e as actuacións musicais de Sound Divan, Marcos Magán, DJ e Entere Places. Dende o Concello de Boiro quixeron agradecer a implicación da asociación, que cada ano colabora activamente facendo aínda máis extenso o programa das festas. Pois nos enche de orgullo que unha asociación cultural como é Peñas Boiro intente que as festas de Boiro teñan unha programación moito máis amplia do que xa ten. Isto que indica é que a cooperación e a colaboración das asociacións boirenses fan que se mellore en actividades culturais.
Esta fin de semana foi tamén a do Corpus, por exemplo, en Rianxo, que celebraba este domingo a festividade do Santísimo Sacramento cunha ampla programación de actividades que incluiu, ademais da misa solemne e posterior procesión celebrada pola tarde, a tradicional verbena na Praza de Castelao. Aínda así, un dos principais atractivos destas festas foron as alfombras florais que adornaron as principais rúas do centro antigo da vila, que son elaboradas polos propios veciños da zona e persoas colaboradoras na madrugada do sábado ou domingo. As festas son organizadas pola Asociación de Veciños do Santísimo Sacramento e contan coa colaboración do Concello de Rianxo. E Pontevedra xa está mergullada no multiesport de triatlón. A cidade exerce como sede dos diferentes campeonatos do mundo que reúnen a máis de 3.500 deportistas de 44 países. A inauguración oficial da cita celebrouse o venres cun espectacular acto na Praza de España. Que sexamos a primeira cidade do mundo en repetir a organización dun multiesport e tamén a primeira cidade en repetir as series mundiais para o ano que ven non é froito dun golpe de sorte, é a suma de todo o que fai especial a esta cidade e as súas xentes. Unha vila amable, comprometida, unha vila que aposta polo futuro e que está na vanguarda. Pontevedra y Galicia, más que nunca, se convierten en un encuentro de culturas, una ciudad que une al mundo entero a través de un lenguaje universal, el deporte, el esfuerzo, la superación. Somos a provincia do deporte, pero aínda podemos selo máis. E da man de grandes eventos como este Mundial de Multideporte, a nosa provincia pode seguir posicionándose no mundo como grande estadio deportivo que é. Desde el 2019 hasta el próximo 2026, Pontevedra habrá acogido los 3 mayores eventos mundiales del triatlón y alguno de ellos varias veces. Que los mundiales ITU Multisport vuelvan a Pontevedra y poniendo en juego un campeonato mundial más, hasta 6, es sin duda un reconocimiento a la gran labor realizada en la gestión deportiva. Declaramos a unísono inaugurado o Multisport 2025 Pontevedra. Antes, as delegacións dos 44 países percorreron as rúas do centro da cidade nun desfile con saída dende a Praza da Ferrería. Os deportistas foron pasando equipados coas súas bandeiras pola Rúa Michelena ata a Praza do Concello, saudando os centos de veciños que os agardaban para darlles ánimos. Xa xunto ao escenario foi a quenda dos artistas de Pablo Méndez Performance. Non defraudaron e executaron o espectáculo Augas de Lenda, mesturando fantasía, acrobacia e danza. As primeiras probas deportivas xa se celebraron a fin de semana. Cabe destacar os bons resultados nas citas co duatlón da selección española. Cristina Jiménez Horta e María Tenorio colgaron un ouro e un bronce respectivamente na carreira júnior feminina. María Varo converteuse en subcampeoa do mundo, mentres que o vigués Antonio Serrat fíxose co bronce mundial. Tamén o ouro da viguesa Susana Rodríguez, que conseguiu a vitoria no Mundial de Paraduatlón. Mañá volverá o deporte coas diferentes probas do Mundial Triatlón Cross. Tamén no Salnés, nova fin de semana de completa actividade deportiva coa Copa Ribadumia. O Celta de Vigo tamén se impuxo na categoría sub-10. Os benxamíns proclamáronse campións desta categoría fronte ao Porto nun intenso partido que rematou cun 6-0 no marcador. Esta vitoria do Celta sub-10 prodúcese tan só unha semana despois de que o equipo sub-14 se fixese tamén co título da Copa Ribadumia fronte ao Vitoria de Guimaraes, naquel caso por 2-0. O paso dos celestes por esta quinta edición da Copa Ribadumia deixa polo tanto un moi bo sabor de boca. Se nos fixamos nos datos desta fin de semana, os benxamíns gañaron os 10 partidos que xogaron, marcando 36 goles en tan só un en contra. Chegaba invito á final con 7 vitorias e 2 empates. Dase a circunstancia que o ano pasado a final tamén estivo protagonizada polo Celta e o Porto. Naquela ocasión gañaran os portugueses na tanda de penaltis. Bueno, pois así rematamos, marchamos para a Cacharela, gocen desta noite de San Xoán, pero mañá aquí estaremos, como sempre, puntuais na nosa cita coa actualidade aquí en Canal Rías Baixas. Entre tanto, poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas, como sempre, por estaren aí.